Parece unha película de acción, pero foi real. Esta mañá, en Tui, foi unha curtametraxe máis ben de media hora. Nese tempo, un atracador armado cunha pistola extremadamente nervioso accedeu a unha gasolineira, ameazou e agrediu a varias persoas. Un home estivo apuntado coa arma durante 10 minutos. Ata o lugar desprazáronse 7 patrullas da Garda Civil a máis da policía local. Finalmente detiveron o atracador sen feridos, alo menos de importancia, nin botín. Vin cando o tío estaba coa pistola apuntándolle na cabeza o da gasolinera, que me imagino que sería un rehén. Eu coincidín que iba a entrar a botar gasoil. Xusto cando entra a botar gasoil, ven o tío coa pistola, pero eu xa di media volta porque o tío levantou a pistola tirándose un pouco hacia onde estaba eu, pero xa me fum. E máis roubos, neste caso no barrio dos Mallos, na Coruña, os ladróns entraron en varios negocios nos últimos días, un deles esta mesma noite. En todos utilizaron o mesmo modus operandi. Romperon a vidreira dos negocios para poder acceder ao interior e facerse coa caixa registradora. Xa asaltaron outros 2 negocios a madrugada do luns. Os comerciantes piden máis vixilancia ante esta vaga de roubos. Boas tardes, é martes 9 de decembro, benvidos ao Galicia Noticias. Na Coruña empezou o xuízo o acusado de agredir sexualmente 3 mulleres en 2023, unha delas menor de idade no momento dos feitos. Captabas con falsas promesas para facer traballos de limpeza nun club de citas de Ordes. Despois trataba de convencelas para exercer a prostitución e empregaba a submisión química para agredilas sexualmente. Piden para él ata 71 anos de prisión. En Ribeira produciuse unha lea na zona de movida nocturna cando un veciño que non podía dormir se enfrontou aos que estaban de festa. Foi contra as 4 da mañá do domingo. O home ameazou varios mozos cun coitelo e botoulles gas pementa cun spray. Provocoulles irritación na pele e nos ollos e os mozos acabaron enfrontándose a él. A policía detivo o home de 61 anos e tamén a un dos mozos por agredir un policía. A xente na calle eu entendo que fai moito ruído, que é difícil convivir con ese ruído. Son certos días ao ano, non días festivos. A ver, a hostelería intentamos cumprir as normas ao máximo, cerrar as portas, evitar que se escoite ruído na calle, na rúa, pero a xente na rúa é inevitable, nos aí non nos podemos meter. Bram é o nome da borrasca que nas últimas horas nos trouxo de cabeza con chuvia, ondas e vento por riba dos 150 km por hora. Non chegou a causar danos persoais, pero sí sustos considerables, como o desprendamento de parte desta fachada nunha residencia de maiores na Mariña ou o dun acantilado en Valdoviño. Neste último caso, malia a espectacularidade do acontecido, trátase dun fenómeno natural de debilitamento do terreo pola acción dos elementos. Iso sí, as autoridades advirten aos curiosos de que non deben achegarse alí. É algo moi potente, é algo moi forte e sobre todo é perigoso achegarse á zona, é perigoso non estar cerca porque claro, ese debilitamento pode estar tamén sucedendo en outras partes do Cantil e pode provocar máis escorrementos durante estes días, claro. A nosa costa é moi habitual que hai estes escorrementos, non? De feito, fai 2 anos moi cerca deste mesmo pasou algo igual e bueno, é algo que non é nada raro. Primeira parada do Galicia Noticias de hoxe en Tui, nesa gasolineira en que se produciu un atraco de película esta mañá, afortunadamente con final feliz. Xoel, como está a cousa agora? Recuperaron xa a normalidade? Sí, de feito, como poden ver as miñas costas, Raúl, xa está aberta de novo esta estación de servizo logo dese intento de ataco frustrado que se tería producido pasadas as 8 desta mañá. O atracador, un home, un vello coñecido e que, segundo algunhas testemunhas, tería actuado baixo os efectos das drogas, entraba nesta gasolineira armado cunha pistola ameazando tanto a clientes como a traballadores. Posteriormente, destrozou varios terminais electrónicos, ordenadores desta oficina e mesmo intentou realizar varios disparos, malia que finalmente sen éxito. Non obstante, si se tería producido un disparo no exterior destas instalacións, pero ese disparo tería sido efectuado por axentes da Garda Civil. Precisamente ata aquí desprazáronse 4 patrullas que detiveron a este home que mesmo chegou a sufrir unha crise nerviosa e que foi trasladado posteriormente a un complexo psiquiátrico para a súa análise. A este home agora detido atribúeselle un presunto delito de roubo con violencia e intimidación.
Media hora de terror pasaron nesta estación de servizo de Tuia en Guillarei cando un veciño da localidade accedeu ás instalacións e a punta de pistola ameazou e agrediu a varias persoas. Un deles estivo encanonado durante 10 minutos. Estaba absolutamente fora de control, probablemente baixo os efectos de algunha droga. Iniciou o seu periplo na marxe dereita da estación dirección Tui, deixando a lúa deste vehículo totalmente estragada. Vin cando o tío estaba coa pistola apuntándolle na cabeza o da gasolinera, que me imagino que sería un rehén. Pero bueno, non sei nin a hora, nin... Tampouco sabía se era un rehén ou que era, vamos. Sí que vin o tío. Daquel lado, No, vino deste lado de aquí, do lado dereito. Escoitaxe disparos? No, eu coincidín que iba a entrar a botar gasoil. E xusto cando entra a botar gasoil, vin o tío coa pistola, pero eu xa di media volta porque o tío levantou a pistola tirándose un pouco hacia onde estaba eu, pero xa me fun, vamos, non. Bueno, a mañán apareceu por aí unha persoa, debía estar, non sei, algo perxudicado do que sea, pois fixo eso, disparou un pouco, tentou como ser un altercado ali basicamente. Despois dixeron que se resolveu pois cun empuxón e así, golpearon na cabeza, me parece, como para que o lograran abatir, non? Logo atravesou a Nacional 550 para dar nesta outra beira da estrada, que arrasou coa TPV con varias pantallas de ordenadores, polo que as primeiras horas da mañá a estación de servizo non puido traballar con normalidade. Tamén bateu nun cliente cun extintor. Ata o lugar desprazáronse 7 patrullas da Garda Civil e tamén policía local. Segundo o alcalde, un dos gardacivís resultou ferido. Tiña retida pois a un usuario da gasolineira e que había posto resistencia a hora de ser detido por membros da Guardia Civil e tamén da Policía Local, e como produto dese forcexeo pois se ferira un Guardia Civil nunha man. O home foi reducido e detido media hora despois de comezar o suceso. No decurso da refrega disparou polo menos unha vez. Quedou a marca baixo esta cámara de seguridade, pero as forzas da orde, pola rapidez dos feitos, non confirmaron aínda se un disparo das forzas ou do home. Un veciño da parroquia tudense de Valdráns que actuou a cara descuberta. Ten antecedentes. Onde seguen coa inseguridade e a intranquilidade no barrio coruñés dos Mallos por mor da vaga de roubos que veñen sufrindo nos últimos días. Reyes, contanos. E precisamente o último roubo foi esta noite contra as 4:30 nesta cafetería da rúa Pionil Ángel Senra, onde aínda se ve o cristal completamente estragado. O modus operandi o mesmo co dos outros negocios asaltados. O que fan é coller unha tapa da rede de sumidoiro e rebentan o vidro. Unha vez no interior, acceden directamente ao caixón da caixa rexistradora e foxen. Aquí no barrio dos Mallos, con moita impotencia, o que reclaman estes pequenos empresarios é máis vixilancia para frear esta vaga de roubos. Así estaba esta mañá a porta da Taberna 23. Foi o último negocio do barrio dos Mallos que recibiu esta noite a ingrata visita dos amigos do alleo. Ás 4:30 da mañá romperonos a porta, entraron, colleronos a caixa das monedas e a impresora de tickets. María Jesús, que nese momento pasaba por aquí para ir traballar, viu o ladrón e foi quen alertou á policía. Me lo pillé de morros. Y ya enseguida llamé a la policía y vinieron rápido. Llevaba máscara y uno de estos así. Sé que llevaba una cosa plana, como un monitor o algo, no lo sé, porque yo marché, claro. Pero o caso é que a noite anterior os delincuentes xa fixeran das súas na mesma zona. Entraron neste negocio. Sobre las 2:30 de la mañana saltó la alarma y se vio que habían roto todo el cristal del escaparate. Fueron directos a la caja, tiraron del cajón, de hecho tenía la llave puesta, podían haber abierto, se llevaron el cajón, rompieron el cable, se llevaron el cajón y cuando llegó la policía estaba la alcantarilla ahí tirada, o sea, de hecho la tuvo que colocar la policía. E 4 horas despois roubaron nesta imprenta situada a escasos metros. Rompieron con una piedra, por lo que dijo la policía, no fueron más que 20 segundos entrar, coger la caja de caudales y salir con la caja. Lo vio una vecina, salir por el agujero del escaparate, salir corriendo, iba de negro con una capucha negra y no vio más. Poco llevó, o sea, el cambio y poco más. Os comerciantes queixanse de que están a sufrir unha importante vaga de roubos desde hai case 2 semanas. Rompieron el vidrio, con un martillo entraron, se llevaron las cajas, 600 aproximadamente.
La noche anterior fue en el del Devén de la esquina y después de nosotros han sido como 3 o 4 sitios. Intentaron robar tamén en unha peluquería un poquito máis abajo e la semana pasada ya habían robado en 2 locales máis. Un conxunto de asaltos que, segundo din, incrementou a inseguridade no barrio. Una inseguridad tremenda, porque es que ahora no puedes salir a la calle y ya tienes que estar pendiente. A mí ya me lo llevaban diciendo semanas, que me preguntaban, oye, ¿qué tal por ahí? Porque han aumentado los robos, está habiendo muchos robos, en la farmacia roban todos los días, está habiendo eso, roturas de cristales que entran a robar. Y eso, yo les dije, no, yo libro, pues ya no libro. Los responsables deberían de tomar medidas para que esto no pase, porque fueron 7 robos hace 2 noches. Unha situación que non os deixa vivir tranquilos, polo que piden máis vixilancia policial. Captaba as súas vítimas con falsas ofertas de traballo de limpeza coa intención de que exercesen a prostitución e tamén de agredilas sexualmente. Son os feitos polos que se xulga o acusado do xuízo que comezou hoxe na Coruña, empregaba a sumisión química coas súas vítimas e enfróntase unha petición de máis de 70 anos de cárcere. Verémolo de seguido neste Galicia Noticias. Susto esta mañá na autoestrada AP9 preto de Ferrol, sobre as 8:15, unha condutora incorporábase por un ramal en dirección á Coruña en sentido contrario ao do tráfico. Os condutores que se cruzaron con ela avisaron de contado 112, a esa hora chovía e o tránsito de vehículos era intenso. A Garda Civil pechou os seguintes accesos á autoestrada e interceptou o turismo 3 km máis adiante. Todo apunta a un descoido xa que a muller xa estacionara na beira vía cando os axentes chegaron ao lugar. No barrio Ourensán da Ponte non deixan de denuncialos, séntense inseguros. Levan meses alertando que cada vez son máis as persoas que pernoctan na rúa ou ocupan inmobles abandonados. Nun deles apareceu hai uns días un home morto, iso sí, sen sinais de violencia. A aparición este sábado dun home morto neste edificio abandonado no barrio da Ponte non pillou por sorpresa a veciñanza, que levaba tempo denunciando que persoas sen fogar métense dentro. Yo sé que se mete aí gente, porque de hecho tiene venido muchas veces la policía e se tienen metido aí un montón dellos para sacarlos. A porta tiña un burato e víamos entrar e sair xente de aí. Son indixentes, xente que con problemas de drogas. De feito, aquí en esta mesma acera, un poquinho máis arriba, hai unha persoa que está dormindo en cartóns. E, bueno, últimamente sí que no barrio hai bastante procesión de xente un pouco estrana. E o que din que non é un problema puntual, que son varios os inmobles deste barrio Ourensán que están ocupados ilegalmente. Justamente enfrente temos un edificio ocupado que ademais teñen bastante problemática porque ao fin e ao cabo non é unha situación agradable ter que convivir con algo así, a verdade. Pero bueno, temos nun edificio, temos varios, aínda por riba, o sea que non é un caso solo. E outro que vive na Carbonera, que se leva non sei quanto tempo, pero ese tenlle candao. Tamén leva aí vivindo un montón de tempo, o sea que... Pero vamos, que se nota que entran e salen, últimamente o barrio hai bastante de... moita xente así. E claro, eso conleva unha gran inseguridade. Eu hai noites que me levanto 7 ou 8 veces durante a noite precisamente porque teño medo. E rompen as portas, entran, intentan acollerse. Non están tranquilos porque engaden, en ocasións provocan problemas de convivencia. Estaba un señor, pois eso, desnudo, do pantalón para baixo, lavándose na fonte. Xa non é a primeira vez, entonces pois como que dá un pouco así. Medo non teño, pero bueno, que se ve máis xente pedindo, sí, moita. Temos visitas pouco agradables e que, bueno, póñense bastante pesados, tens que chegar a un punto que, é o que decimos, non é agradable, vale, ter que xestionar determinadas cousas pois que serían plenamente innecesarias se ao mellor pois tuveramos un pouco máis de vixilancia policial, que se pasaran máis a menudo, bueno, o que vimos pedindo xa fai moitísimo tempo. Ademais de máis vixilancia, dende a Asociación de Veciños da Ponte pidenlle ao Concello de Ourense que tape o edificio da súa propiedade para evitar máis problemas. A Policía Nacional non detectou signos de violencia no falecido e segue investigando a súa identidade. 71 anos de prisión é a pena a que se enfronta un home acusado de agredir sexualmente 3 mulleres, unha delas menor de idade, as que captara presuntamente con ofertas de traballo nun club de alterne que ia abrir en Ordes. O xuízo comezou hoxe na Coruña. A acusación particular a exerce a asociación SOS Racismo, que leva a petición de penas a máis de 100 anos de prisión.
O home que senta hoxe no banco dos acusados da sección segunda da Audiencia Provincial da Coruña está imputado por 6 delitos de violación agravada a 3 mulleres, unha delas menor no momento dos feitos. Segundo o escrito de acusación da Fiscalía, os feitos sucederon entre marzo e abril de 2023. O acusado tería contactado coas vítimas a través de anuncios en que ofrecía traballo de limpeza ou camareras para un club de alterne que ia a reabrir en Ordes. Cando quedaba con elas, convencías para tomar unha copa e introduciulle supostamente na bebida unha sustancia que anulou a súa consciencia e logo abusou delas. 2 das vítimas estaban convocadas hoxe, a terceira está fora do país e foi citada ao seu regreso o 8 de xaneiro. Unha cuestión que o abogado do acusado considera que vulnera o dereito de defensa e polo que pedía a suspensión. Este xuicio se ha troceado en varios días. Hai o principio de unidade de acto, é dicir, o que non debe ser é que haya 3 denunciantes, 2 delas declaren hoxe e outra declare dentro de casi un mes. Porque, claro, a esa outra persoa pódeselle estar dicindo que pasou hoxe, entonces vir advertida, etcétera, etcétera. Entendo que eso rompe o dereito de defensa, artículo 24 da Constitución, e que non pode ser. Por eso vamos a pedir a suspensión hoxe. O tribunal rexeitou o recurso e o xuízo comezou coa declaración a porta pechada e por videoconferencia das 2 vítimas que estaban citadas. A Asociación SOS Racismo exerce a acusación popular. Piden máis de 100 anos de prisión ou incluir, ademais das agresións sexuais, os delitos de trata de seres humanos con fins sexuais, detención ilegal e coaccións. A defensa pide a libre absolución. Buscar a absolución do meu cliente porque hai bastante embrollo na cuestión, é dicir, hai bastantes contradicciones, hai probas sin resolver, hai sin resolver tamén un recurso de súplica pedindo suspensión do juicio. En fin, hai todavía algún obstáculo para poder chegar a esclarecer o asunto, se é que se chega a esclarecer, claro. O xuízo continuará mañá. O acusado solicitou declarar de último e fará o 8 de xaneiro na derradeira sesión do xuízo. Imos xa con toda a información relativa a esa borrasca de nome Bram que nos deixou de todo, chuvias, ondas, ventos moi fortes e un desprendemento tan espectacular como que tes as túas costas, Alejandro. Sí, un importante corremento de terra que acontecía na tarde de onte nestes cantís do Campelo, aquí neste concello de Valdoviño. Como ti ben indicaba Raúl, como resultado deixa ese socavón de grandes dimensións e que estivo provocado polas chuvias, polo vento e tamén pola forza do mar que está tendo durante estas xornadas. Afortunadamente, pois non hai que lamentar danos maiores, pero iso si, as autoridades fan un chamamento. Piden extremar as precaucións, non achegarse a esa zona, xa que detectaron unha serie de fendas no solo que pode ser un anticipo de que poida volver a acontecer algo semellante en pouco tempo. Un derrumbamento dos moitos que ás veces se producen no noso litoral, nunha zona onde a rocha está moi degradada, por iso llevemos esa tonalidade como oxidada, non? Entón, esa natureza degradada do material facilita que cando chove, ese auga de chuvia se vai acumulando no seu interior e co paso dos días, a medida que vai chovendo, gana moito peso por ese auga que hai no seu interior e o propio cantil, que é inestable de por sí, con ese peso por gravidade, se derrumba. O máis importante é que podase ver moi tranquilo, pero sobre todo toca non achegarse, toca moita precaución e non é necesario achegarse aos cantís. Viveiro rexistrou esta noite xunto a Vimianzo o refacho de vento máis forte, soprou a máis de 150 km por hora. E vento de suroeste, que fai que a temperatura sexa moi alta para estas datas. Moitas localidades da comarca non baixaron dos 18 grados durante a noite e houbo incidencias. Vexan. A fachada traseira da residencia de maiores de Viveiro quedou co ladrillo á vista. Caeu unha parte da parede na zona onde está a cociña. Ninguén sufriu ningún dano, pero por seguridade realoxaron os usuarios das habitacións máis próximas. Aínda que tanto bomberos como policía viron que era a capa superficial, a capa de fora do revestimento, sí que preferimos a 2 habitacións que son as máis cercanas a ese desprendimento, pois inutilizar esas habitacións e desplazar a esas persoas que dormían aí a outra área do centro. Na zona, o vento leva horas sen dar tregua. Sopra con moita forza, de noite a máis de 150 km por hora, segundo se rexistrou na estación de Penedo do Galo. Cando dan moito vento, o Penedo do Galo marca as diferencias. Pero ventou moito, De noite sentia cada refacho moi grande. A ver, fixo moito vento, todo este día fixo moito vento. Vai por aquí, todo isto, as ramas, mira ali,
Todo iso é do vento do remoinho que o trae e leva outra vez ao revés. Un vento de suroeste que tamén deixa temperaturas pouco habituais nestas datas. En localidades como Lourenzá e o Valadouro non baixaron dos 18 graus durante a noite e en Ribadeo despertaron con 20 graus. A temperatura de momento estamos ben, non fai frío. Para nada. Para nada, para nada. Solo. Vamos levando como podemos. Uns mellor, outros peor. Entón, pois é o que toca. Bueno. Mariña temos un clima bastante templadiño, con tipos de tempo variable, como é lógico, pero bastante 8 de 12 grados en inverno, que é unha temperatura buenísima. Un vento que non só sopra con forza na Mariña, tamén na costa coruñesa. Nestas imaxes podemos ver os estragos que deixou na zona dos cantóns da cidade. No mar, o aviso prevía ondas de ata 6 metros e ventos de forza 8. Con esta situación, boa parte da frota quedou amarrada a porto. O aviso laranxa por vento no mar e ondas avisou ben. Non caeu ben o que deron, sí. Houve moito vento, e mar tamén houve bastante. A logo de noite que caiu aquí é polo menos forza a 100 km por hora. Temporal que houve toda a noite, a chuvia, ai mi madre, é moito conto. Así que imposible sair pescar. Aquí en Camariñas xa levaban días amarrados. 15 días, máis ou menos, amarrados. E nada, con este mal tempo outros 15 días mínimo. É que o que traballaron estes días foi aquí pola ría do Camarón, algo así o que andan a Sentola, así nomás. Así que toca traballar en terra. Agardan que o tempo mellore e poidan remontar para a campaña do Nadal, que de momento anda frouxa. Na campaña da Centola están amarrados, sale así algún así pola ría e a flota de cerco tamén amarrada e a do pulpo. Eu creo que a partir de ahora creo que vai dar bo, entón a ver se nos deixan 15 días traballar e se poden safar o mes. E canto máis vale o marisco. Tamén amarraron no sur da provincia. Así amanceu o porto de Ribeira. Toda a flota amarrada, tanto os dos aparellos, os da Centola, como os do pulpo, como os barcos de litoral, barcos de arrastre, está todo o mundo amarrado, non? Saliron uns pouquiños dos 100 e algo de embarcación que están salindo 12. A esas 12 que saíron á primeira hora polo interior da ría foron sumándose outras conforme avanzou a mañá e foi calmando a situación. Polo menos cumplimos e safámola. De feito, abrimos esta zona que a tiñamos guardada para estas últimas 2 semanas e a verdade é que moi ben. A primeira hora estaba moi malo e esperamos un pouquiño e, bueno, ao final a xornada pois fíxose. Como estuvo a xornada, pois ainda deu o paje. Para o meu este demonio e mira para aquí. Eu non entendo, claro, eu non máis sei chamar e coller e iso. Despois nin podo saber mirar cousa ninguna, nin nada. Non me deixo máis que chamar nada máis. Nada, xo dos fillos. Sí. E los nietos, e los bisnietos ya nos dirigen a nosotros, tanto que saben. Tiqui, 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 ponte aí, tiqui, tiqui, ala. Facémonos eco no Galicia Noticias do chamamento da Axencia de Doazón de Órganos e Sangue. Lembra a necesidade de doar sangue de todos os grupos, pero especialmente do A positivo, que se atopa a arestora en situación de alerta. A2 lembra que se precisan 400 doazóns diarias para cubrir as necesidades dos distintos centros sanitarios galegos e sinala tamén que nos últimos días baixaron as doazóns por causa da acumulación de casos de gripe e de afeccións respiratorias. Houbo un ataque con gas pementa e coitelo en man en Ribeira, na zona da Movida. Foi un veciño que emprendeu a mecha, pero a liorta tivo unha segunda parte, con agresión a un policía incluída. Vive na Rúa da Movida, onde se concentran a maioría de locais de ocio nocturno, pero leva mal os ruídos. Esta fin de semana, contra as 4 da mañá, xusto cando pechan os locais e coa xente na rúa, perdeu a paciencia. Un Cristo aí fora, cando sale a xente do bar, que a xente vaise solo por estar sentado diante da porta dele, ou cousa así. É un señor que é normal que non leva ben o ruído que se fai a beira da súa casa, e saleu a chamarlles a atención.
Chamada de atención, pero de que maneira? Ameazounos cun coitelo e botoulles gas pementa na cara. Eran unha dúcia de mozos e mozas coa maioría de idade acabada de cumprir de Ribeira e de Porto do Son. Algúns acabaron en urxencias. Os mozos ca cara toda irritada que iban para a clínica, e aparte non sei, eran, aparte dos pimenta levaban unhas manchas que non sei se eran polvo ou algo que lle botou a maiores, pero non é a primeira vez. Tamén o home que pasados 60 anos precisou asistencia sanitaria, polo que coincidiron no PAC e se volveu a liar. Un dos mozos foise contra o veciño que atacara aos amigos, pero froito da carraxe golpeou o Policía Nacional que quixo frealo. Deulle de cheo e de feito a xente está de baixa. O mozo foi detido por agresión á autoridade e o home que os atacou por ameazas graves. Non é a primeira vez que provoca unha agresión similar. Só tiveron aí atrás con unha pistola aí, tiña un arsenal de armas na casa, e depois salía cos cuchillos, ora saleu co gas de pimienta. Anteriormente saleulle cunha pistola ameazando a xente que estaba na calle, supostamente era de balíns ou do que sea, outras veces con un puño americano, outras veces con un machete. Certo que na zona están fartos, son moitos anos e non hai máis desgrazas porque non lle cadra. Había un grupo de rapaces aí, chavales tenían, sei, 20 anos. Estaban aí falando e de repente un deles colleu e pegou 3 patadas á porta. Así sin máis. Entón a min cruzáronse os cables. Salín para fora, collín o bate e funme detrás deles. Esa xente está moi quente con todo isto. Os dous detidos quedaron en liberdade á espera de xuízo. O rapaz de 19 anos amosouse arrepentido, pero o outro home non descarta repetir. Imos agora cunha nova luctuosa de última hora que pon fin a unha triste historia na provincia de Ourense. Foi atopado hai escasos momentos o cadáver da muller desaparecida no concello de Avión, na provincia de Ourense, como dicimos, unha desaparición que se produciu hai preto aproximadamente dun mes. O cadáver foi localizado pola Garda Civil de Beariz. Estaba nunha zona montañosa, próxima á localidade de Acevedo, no mesmo concello da falecida, o concello de Avión. Manuela Conde, lembren, tiña 73 anos de idade, padecía Alzheimer, era veciña de Piñor, desapareceu o domingo 16 de novembro, cando saiu dar un pequeno paseo no concello de Avión, cando realizaba unha visita ocasional a este lugar. Dende ese día realizáronse búsquedas sen resultado ata o día de hoxe, cando aparecía o cadáver, como dicimos, nun lugar perto donde se lle perdera a pista. Houbo un bo susto tamén nun antigo restaurante de Guitirizo, prender as brasas dunha das grellas. O dono que vive no piso de arriba espertou co cheiro a fume, el e o seu fillo conseguiron saír da casa por unha fiestra que dá o que era a terraza do negocio. Ao parecer, o día anterior acenderan unha das grellas e pola noite reaviváronse as brasas. Os dous están ben, pero había tal acumulación de fume e gases que terán que esperar un par de días antes de poder volver á súa casa. O lume só afectou finalmente á grella. A Policía Local de Ferrol investiga as causas dun incendio que queimou un baixo da Rúa Magdalena na madrugada do luns. Os primeiros indicios apuntan a que a orixe do lume podería ser, segundo todo indica, un problema eléctrico. Asemenceu este luns o baixo do número 118 da Rúa Magdalena de Ferrol tras un incendio que queimou a fachada do local durante a noite anterior. O incidente produciuse contra as 5 da madrugada, hora a que un particular deu aviso aos servizos de emerxencias. Até o lugar desplazáronse axentes da Policía Local e Nacional, ademais dos bombeiros, que tiveron que romper os cristés do escaparate para acceder ao local e frear o avance das lapas. Extinguido o lume, o local quedou precintado e así o atoparon a maioría dos residentes e propietarios dos negocios da zona a mañá seguinte. Cheguei aquí pola mañá e vin coller unhas cousas á miña tenda e vin a movida, os cristales rotos e tal. E hoxe contoume unha veciña que ás 4:30 da mañá do luz, no? Sentiron un boreo, había lapas, encendiouse este local. Finalmente, o lume únicamente afectou o escaparate do inmoble, que, segundo os veciños da contorna, alberga un local de fumadores. Posteriormente foi tapiado polo persoal e propietarios do negocio. Paralelamente, a investigación para esclarecer as causas do incendio continúa en curso. Os primeiros indicios apuntan a un posible problema eléctrico como a orixe. A conta atrás pro Nadal xa botou a andar por toda Galicia. Hoxe imos parar en Becerreá, onde a Asociación As Candelas está a decorar diversos recunchos do concello con adornos e estruturas artesanais. Vexan o seu traballo.
Hai 4 anos que o Nadal en Becerreá corre a cargo da Asociación As Candelas, un grupo de veciños e veciñas do concello lugués que adoptou como tradición decorar o lugar con estruturas e adornos que fabrican coas súas propias mans. Se ben organizan a cabalgata de Reis dende hai máis de 10 anos, a costumbre de ambientar os principais puntos de interese de Becerreá arrancou a petición doutros residentes do concello que viron as decoracións que a asociación fixo para o seu local de reunións hai un lustro. Empezamos a decorar unha casiña que temos que chamamos o furancho, que é onde nos xuntamos. Empezamos a decorar por fora a casiña esa. Quedou tan bonita que toda a xente dicía: jolín, por que non decoráis máis? Por que non sei que? Bueno, dixemos, pois nada, empezamos a decorar, fomos facendo distintos puntos. Entre as localizacións adornadas atópase a Praza do Concello, na que se pode visitar a Casa de Papá Noel e, como novidade deste ano, a locomotora dun tren que a asociación construíu con madeira. A eles únense esculturas de animais ou crebanoces de gran tamaño, tamén luces, adornos e mesmo unha pista de esquí espallados por cada recuncho do concello que, conforme se vai achegando o Nadal, contará con máis puntos decorados para a ocasión. Cada un deles reflicte o traballo artesanal dos membros da Asociación As Candelas, que ao longo de varias semanas elaboran todas as decoracións a man con materiais como madeira de palés ou ferro de antigos tubos. Todo feito por nós. De feito, a madeira, a maior parte de todo o que vai de madeira é de palés que fomos desmontando, o tren, a casa, regalitos que facemos de palés. Temos un local aquí para poder pintar e así cada unha súa... As cousas grandes facémolas no local, despois as máis pequeniñas cada un faias na casa, vai facendo no tempo libre, todo isto é no tempo libre. Se ben os membros de As Candelas son os principais artífices deste labor artesanal, contan co apoio do Concello de Becerreá, negocios locais e de moitos particulares que pouco a pouco empezaron a botar unha man no traballo ou a facer aportes económicos para contribuir a que esta tradición perdure. Cando empezamos, sí que tiñamos que ir a xente, pois eso, que si nos podía axudar, pois sobre todo económicamente, os establecimientos, pero agora xa estamos na calle, xa veñen eles, xa veñen os nenos, ver a xente como participa, como que nos den as grazas, pois a verdade que é o máis gratificante de todo. Todo forma parte dunha costume que cumpre 4 anos e que non se limita ás decoracións, pois este ano a asociación organizará múltiples actividades de animación para o concello con motivo das festas. As citas do médico, as contas do banco, as fotos dos netos, case todo pasa hoxe en día polas aplicacións do móvil, pero a algúns esta revolución colleunos xa xubilados. A axuda dos fillos, os cursos e as melloras na accesibilidade son algunhas das claves para loitar contra a brecha digital dos maiores. O meu demonio e mira para aquí. Eu non entendo, claro, eu non sei chamar e coller e iso. Que me chamen a chamar, nada máis, non teño outra cousa. Fatal. Sí. Non é o meu, No. Nada. A revolución digital colleunos pintando canas e coller o tren da tecnoloxía é misión case imposible para moitos maiores. De 75 anos a 80, moi mal, porque se lo hicieron tarde para nosotros. Solo WhatsApp e máis nada. Non me nexo máis, que chamar nada máis. Case todos manexan o móvil para falar e moitos dominan o WhatsApp, pero o uso das aplicacións bancarias ou sanitarias é outro cantar. Sí, como sempre, tenme que atender personal como sempre, que é a súa obligación, hai que dar a traballar xente. A única aplicación que teño é daqui o do Centro Médico de Tal de Fontiñas. Eu estupendamente, me encontro de maravilla con todo eso, teño todo controlado, sergas, a banca, todo. A maioría tira de fillos, netos ou cursos para rachar a barreira tecnolóxica. Os nietos e os bisnietos ya nos dirigen a nosotros, tanto que saben. Tiqui, ponte aí, tiqui. Teño unha filla que sabe moito. Comparten de todo, ás veces comparten cousas que non deberían compartir, incluso pensan que o mandan por o grupo e o mandan aí á rede, pero ben, eu penso que usan ben. Aínda que tamén hai autodidactas que aprenden botándolle tempo e paciencia ao asunto. E pola noite iba para a cama, tacatá, hasta que, me manejo bastante ben. Eu comprei no sin saber, e depois, agora vou aprendendo pouco a pouco. Non me manexo, se non dou eu, porque se vexa mellor. Parece moi ben toda a tecnología, pero con sensatez e con respeto aos maiores. A letra grande, as mensaxes de voz, pouco a pouco as aplicacións vanse facendo máis inclusivas, pero queda moito por andar. Afastar o prexuízo idadista e abordar a ensinanza con paciencia e respecto son algunhas das chaves para que os maiores non queden desconectados.
Ata aquí o tempo do Galicia Noticias de hoxe. Non marchen, que chega xa Marta de Arriba con toda a información do Telexornal. Moitas grazas pola súa compañía e moi boas tardes.